Orgullosa. Así é como se sinte esta mañá toda a comunidade educativa do Celso Emilio Ferreiro. Orgullosa de homenaxear a Adolfina e Rosa Casás, as nosas veciñas do lugar da Vila da Igrexa, na parroquia de Cerceda. A Eva Castiñeira, de Granzón, Muxía. E as pandeireiteiras de Mens, Malpica. Mulleres humildes, das que sabíamos pouco ou nada ata comezos de xullo do ano pasado, cando a Real Academia Galega decidiu dedicar o 17 de maio de 2025, o Día das Letras Galegas, á literatura popular oral. Mulleres cantareiras e tocadoras que coa súa música retrataron os costumes dunha época e dun pobo galego que loitaba por saír cara adiante. E foi precisamente nese camiño cando as atopou Dorothée Schubart, axudada por Antón Santamarina. Orgullosa de que a Real Academia Galega escollera en vésperas da primavera un pequeno centro rural como o noso para presentar o proxecto infantil da Primavera das Letras. Orgulloso de que as nosas alumnas de quinto e sexto de primaria representen, por primeira vez, o texto teatral As Ferreñas, de Paula Carballeira, poñéndose na pel das nosas antepasadas, mirando así a un esperanzador futuro. Orgullosa de empregar de cote o agrimoso idioma do noso pobo e da nosa terra. Orgullosa de sentírmonos arroupados por unha representación das familias do noso alumnado, dos antigos alumnos que hoxe estudan no CPI O Cruce, o outro centro educativo do noso concello, dos familiares de Rosa e Adolfina e das diversas autoridades institucionais. Parafraseando a Celso Emilio Ferreiro, un pobo non pode quedarse sen cancións. É como se de sópeto se quedase sin lingua. Mil grazas a todos. Bueno, boa tarde, bo día a todas, a todos, a esa mocedade que está aí, e que ides facer a representación teatral máis bonita do mundo, porque a Paula e a Nuria, pero sobre todo a Paula, sempre fai cousas preciosas. Se algunha vez, xa non hoxe, se algunha vez escoitáchedes cantar e actuar e contar contos a Paula Carballeira, pois veredes que o que imos hoxe a ver da vosa man e da man dela é unha cousa especialmente bonita. Esta Primavera das Letras naceu, da man agora está de Fina Casal de Rei, que vos falará despois, naceu precisamente para implicar os nenos e as nenas, os máis pequeniños, na lingua, nas letras, na celebración dos nosos escritores. O Día das Letras Galegas, como sabedes, dedícase cada ano a un escritor ou unha escritora, este ano a varios escritores, a varias escritoras, varias cantadoras, pero son escritoras orales, sin necesidade de escribir, elas transmitiron a través das cancións, das músicas, das coplas populares, transmitiron a lingua aos seus netos, ás súas netas, a todos os que viñeron detrás. E todos nós, que agora somos maiores, pois descubrimos o mundo tamén gracias ás coplas e ás cancións destas mulleres. Rosa e Adolfina, que son as que nos convocan aquí hoxe, pero tamén as outras, as de Mens, as de Muxía, e outras moitas que petan na nosa porta e que non sempre podemos atender a todas. O caso, por exemplo, de Ortigueira, que xa ten organizado unha boa, ou xente, por exemplo, de Mazaricos ou de Zas, por falar agora de xentes que xa están en contacto connosco para facer concentracións de cantadoras e de tocadoras populares que queren estar presentes tamén na celebración do Día das Letras, que se celebra aquí e que se celebra tamén no mundo a través do streaming, das novas tecnoloxías da comunicación, e tamén están os amigos de Bos Aires preparando este ano unha xornada especial. Bueno, para nós é moi bonito estar aquí, non vou a falar máis tempo porque estou desexando ver como hoxe recreades o mundo das cancións das aboas, que é o que estamos hoxe celebrando. Moitas grazas a todos por virdes e gracias ao colexio pola vosa participación. Pois aínda tendes que esperar un pouquiño máis antes de velas. Moi bo día. Bo día.
como son moitas as autoridades, saudámolas todos xuntos, parecevos, e dicímoslle, moi bo día, autoridades. A ver, quero felicitarvos a todos vós, porque viñestes de recibir un premio este cole hai pouco, un premio da Consellería de Educación, por uns cartéis. Ten razón a directora, tendes motivos para estar moi orgullosos, moi orgullosas do voso centro e de todo o que facedes. Hoxe estamos aquí, xa o dixo o presidente, para inaugurar como quen estrea, para estrear Primavera das Letras 2025. É como quen inaugura unha ponte, porque a Real Academia Galega creou iso, unha ponte para comunicarse coas nenas e os nenos de todos os colexios de Galicia. Antes de nada, eu quería escoitar as vosas voces de todos, de todas. Ocúrreseme unha cousa, esas voces que son como campaíñas, campaíñas timbradoras, diría Rosalía, ou como vagalumes e luciñas, diría Castelao. E para escoitalas, ocórreseme como quen que estamos nunha praia, vale? Como quen que estamos tumbados nunha praia, deitados así fronte ao mar, e imitamos un momentiño a un poeta galego que non sei se vos soa aos máis pequenos, as máis pequenas, que se chamaba Celso Emilio Ferreiro. Soavos? Soavos ese nome? Pois ese poeta dicía versos como estes para reivindicar, para pedir que tiña dereito a falar a lingua galega, e dicía cousas como esta, e vos ides repetir canda min. Eu faloa porque sí. Porque me gusta. Porque me peta. E quero, e dame a gana. Porque me sae de dentro. Que bonito nas vosas voces, que lingua máis guapa. Que guapa nas vosas voces. Mentres vos faledes galego e vos saia así de dentro, aquilo que quería don Álvaro Cunqueiro, 1000 primaveras máis, vai ser verdade. Porque vos sodes como esas floriñas ventureiras que facedes que agromen xardíns grandes. Vos sodes a verdadeira primavera das letras. Falaba antes dunha ponte forte. Pois este ano quixemos facela máis forte, máis bonita, cada ano mellor, para que pasasen por ela as cantareiras que xa non están con nós, a se xuntaren coas cantareiras de aquí. E quen obrou o prodixio? Quen foi capaz de facer esa maxia? Pois foi unha escritora, ademais de outras moitas cousas, que se chama Paula Carballeira. E quen fixo esas ilustracións tan chulas que vemos por aí na chapa que vos deron? E noutros moitos sitios que ides ver. Nuria Díaz. E temos a gran sorte de que hoxe temos connosco a Paula Carballeira e que nos explique ela que é o que fixo. Así que, Paula, para aquí. Ola, bos días. Que tal? Canta xente. Pois eu son Paula, eu son escritora, pero tamén son contacontos, dedícome a contar contos, son actriz, dedícomo ao teatro. E, claro, cando me convocaron, cando me dixeron, pois, por que non faz un texto para falar das cantareiras? Eu sempre pensei en teatro, porque teatro é darlle vida. Ides ver aquí, diante vosa, pois ides ver non só o grupo As Ferreñas, que eu tiño moitísimas ganas de coñecelas, senón tamén as cantareiras. Estas mulleres que viviron hai moito tempo, que aquí están as súas netas, os seus bisnetos, o sea, a xente da súa familia, e que van a aparecer aquí, diante nosa. Como se fai? Pódese facer cunha ouija, pero tamén se pode facer
cunha obra de teatro. O teatro é o que ten, que pon diante nosa, que lles dá vida a todo o que nos imaginamos. E eu imaginei as cantareiras porque para nós non están mortas. As cantareiras siguen aquí, seguirán sempre porque hai cantareiras de agora e as de antes deixáronnos as súas palabras, as súas cantigas, deixáronnos toda esa sabiduría, os seus contos, de que viviría eu hoxe se non me contasen contos, e tamén deixaron a cultura, que é moi importante, porque agora, pois eu, por exemplo, ou persoas como a min, podemos ir fora de Galicia explicando por que somos así, por que somos diferentes, por que temos unha identidade nosa. Isto é para a xente máis maior, digamos, sexa de máis de 12 anos. Para a xente de menos de 12 anos, e para de 12 anos incluída, eu quero dicirvos que, como dicía Silvia, a directora, que estou moi orgullosa, moi feliz, moi emocionada de que ver diante miña como vai xurdir esta obra, porque ademais o teatro é algo que permite que todos vos participedes. Ben vendo a obra, ben facendo as personaxes ou ben a escenografía, a música, todo o que hai detrás dunha obra de teatro. Por iso eu quería facer precisamente iso. Unha obra de teatro que ademais poden verse en calquera colexio porque vai estar o texto e as ilustracións nunha páxina web, entón calquera pode coller o texto e darlle vida en todas partes de Galicia e incluso ao mesmo tempo. Isto xa é ciencia ficción. Entón, eu quería estar aquí con Nuria de algún xeito. Nuria é ilustradora. Hai xente que debuxa moi ben, que podedes levantar a man a xente que debuxades moi ben, por favor. Quen debuxa moi ben daqui? Maravilloso. Vexo que a xente de máis de 12 non se vos dá xeito. Podedes baixar a man. Quen debuxa moi mal de aquí? Recoñecémolo. Ai, que acompañada me sinto. Moitas grazas. A quen lle gusta escribir de aquí? Escribir. Víctor, levanta. Vale, podedes baixar a man. Moi ben. E a quen lle gusta o teatro, en xeral? Poucas máis levantadas vexo. Home, gústavos, non? A xente que non levantades as mans. Outra cousa que vai fagades, pero podedes baixar. Porque diso se trata, que hai xente que facemos moitas cousas moi diferentes e podemos traballar xuntas e podemos, pois o que estamos hoxe aquí, darlle vida xuntas, facer unha festa xuntas todas as persoas e reivindicar a nosa lingua, a nosa cultura e, como dicía antes, eu quixe neste texto dar unhas grazas pero xigantes, as persoas que mantedes a lingua viva, que mantedes a cultura viva, que escribides, que dibuxades, que imaginades, que facedes teatro, e as que nos viñeron antes ca nós e que nos deixaron pois todo isto que hoxe vai ter vida diante dos nosos ollos. Moitísimas gracias, que disfrutedes. E agora, por fin, xa sin máis lerias, un aplauso inmenso para as ferreñas. E agora, con todos vós, as rapazas de quinto e sexto de primaria, que van a presentar unha obra de teatro nombrada As Ferreñas. Un forte aplauso e esperamos que vos guste. Cantamos o que nos cantaron, pero tamén o que inventamos. Eu son a ferreña de sexto, pero podedes chamarme Ferresés. Eu son a ferreña de quinto, pero podedes chamarme Ferrequín. Eu son a ferreña de cuarto, pero podedes chamarme Ferrecar. Eu son a ferreña de terceiro, pero podedes chamarme Ferreter. Eu son a ferreña de segundo, pero podedes chamarme Ferreseu. Eu son a ferreña de primeiro, pero podedes chamarme Metálica. Xa estamos. O teu nome artístico é Ferreprín. Non me gusta. Se ela pode chamarse Metálica, eu tamén quero cambiar. Non se cambia nada. Quen somos? As ferreñas. Acabamos de presentarnos. Outra vez, quen somos? As ferreñas. E por que?
Tamén, pero non. Porque somos pesadas como a ferro. Tamén, pero non. Porque somos fortes como ferro. Tamén, pero non. Porque somos de ferro. Non, non, non. Eu quero chamarme metálica. Non podes chamarte metálica, porque as ferreñas son as que están na pandeireta, as que soan cando baten entre elas. Chamas así, ferreñas, e nós chamámonos as ferreñas porque cantamos as cantigas que acompañan as pandeiretas. Sí, pero damos un aire novo. Somos ferreñas do século XXI. Que cantamos? Isto parece un examen. Que cantamos? Cancións. Que cancións? Cancións bonitas. Cancións que nos cantaron, cancións que escoitamos, cancións que levan cantándose moitos anos. Tamén inventamos algunhas. E por que cantamos? Estou me poñendo dos nervios con tanta pregunta. Cantamos porque sí, porque nos peta. Porque queremos. E para que non se esquezan as letras das cantigas, que non desapareza a poesía que levamos aquí dentro. Iso, que ben o dis? A miña nai di que na miña cabeza sai aire. Mellor, as cantigas viaxan polo vento. Eu quero voar. Ti bastes na Fran. Imos co programa. Veña, vai. Damos a benvida ao noso programa especial de As Ferreñas. Imos escoitar cantigas de antes, cantigas de agora. Cantigas que levamos na memoria. Nas noites longas e escuras do inverno, cando non había luz eléctrica, xuntábanse as familias enteiras ao redor da lareira. Fora caía a choiva. Ao lonxe obeaban os lobos. Ao lonxe. Era o momento dos contos. Contos de medo para arrepiar. Contos de medo para berrar. Vas me deixar sorda, que non sabes berrar baixinho. Eu son máis de turuxar. Que faz? A mí tamén me gusta turexar. Os aturuxos afastan o medo. Os aturuxos chaman pola festa. Moi ben, imos quedar xordas, pero non pasa nada que nos presta. Os aturuxos chegan tan lonxe que ata poderían escoitalas as cantareiras das letras. Que? As mulleres as que se dedican ás letras galegas. Por cantar? Por cantar con tanto xeito, por transmitir as poesías das cantigas. Pero que ben falas. Moitas grazas. Cantamos nós. Mellor que canten elas. Pero non están mortas. Facemos un conxuro radiofónico para traelas de volta. Non fai falta, vou poñer un disco destes e así podemos escoitalas. Pono letras para allante. Así é como se contacta co outro mundo. Canto sabes? A min está me entrando chisco de medo. A min non. Pon o disco. Dos das para diante, de diante para atrás. Tanto ten. Nos imos a turuxar. Por que? Para que nos escoiten ben. Ai, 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 ai. E agora, silencio. Bo, non funcionou. Xa me parecía a min. Ainda menos mal. Se cada puxen mal o disco. Pon outra vez. Escoitade. Xo sabía eu. Ai, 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 ai. E dixeron que estaban vivas. Dixeron
dixeron que estaban vivas na lembranza. Nós lembrámonos delas e apareceron. Puxemos dúas voces e viñeron. Desde outro mundo. Ai, mi madriña. Hola, eu son a Ferreña de primeiro. Encantada de coñecelas. Pódenme chamar Metálica. Eu son Prudencia, tanto gusto que non me presentei na cantiga. Perdoa, dixeche que eres unha ferreña. Chamámonos así, as ferreñas, facemos música, radio e poesía. Mira, tía, como a nós. Si, nena, pero elas son máis novas. Moito máis novas, poderíamos ser as súas bisnetas. Ou tataranetas, ou tataratataranetas. Non te pases. E truxades ben forte, escoitámonos desde máis alá. Veñen, son fantasmas. Temos corpo e temos voz. No teatro todo é posible. Seguimos con Foliara. Para iso nos chamaron, non? Tiñamos moitas ganas de coñecelas e de que soubesen de nós. E quen sodes vos? As ferreñas, tía, xa non lo dixeron. Pero as ferreñas están nas pandeiretas. E aquí hai moita xente en pouca pandeireta. Porque somos cantareiras do século XXI. E iso que ten que ver? Que damos a tradición outro xeito, outro aire. A nosa maneira de cantar e bailar gustaba moito, Sobre todo a mí. Eu fui a primeira pandeireteira que subín a un escenario cun grupo folk galego famosísimo na época. As pandeireteiras de Mens viaxamos por Europa e por América. E a miña tía e máis eu improvisamos que dá xenio. Verdade, tía? Verdade, sobrinho. Pois nós tamén. Nós tamén que? Nós cantamos, improvisamos e de todo. Se non o vemos, non o cremos. Dalle aí. Dalle ti. Non sexades caguiñas e vida axudar. Imos, Martas ou Ivas vanos escoitar. Benvidas sexan señoras, que non lles pareza mal. Somos as ferreñas novas, tamén sabemos tocar. Mano nos agradecer, sempre que toquedes ben, porque por moito falar, non nos pides convencer. Tiñan que estar moi contentas de que falemos galego. Hai quen prefire inglés e canta que mete medo. E contentas nós porque non estamos nesta terra, logo pides falar, ou non hai que vos entenda. Somos novas como os tempos, hai que pensar no porvir. Seguimos facendo besos, vos non estades aquí. Como que aquí non estamos? Nunca deixamos de estar, sobre todo neste ano que a gente nos vai nombrar. Veña. Veña, decide algo, hai que replicarlles. A mí non me ven nada a cabeza. A mí tampouco. A ver, vos eres moi honradas. Moi ben, sigue. Sigue ti, eu non sei nada máis que dicir. Sigo eu, quero rematando xa, que teño fame. Iso non rima. Pero é así, roxen nas tripas. Seguídenos a nós e acabamos xuntas. Esta vai por despedida, esta vai por... Aí. Esta vai por aí. Parece que lle cadra ben. Foi o primeiro que se me ocorreu. Pois pensa máis. Se imos despedirnos, imos botar a última copla, non? Sí. E como se chama a última copla? Maruxa. Como se vai chamar máis unha copla? Eu que sei. Se a última copla é a... Mellor. Non é maneira, están aparvadas. Dalles unha oportunidade, tía. Esta vai por despedida, esta vai por de... Derradeira, sí, derradeira, ni que fose tan difícil. Fácil, fácil, tampouco era. A cantar, que para iso viñemos. Esta vai por despedida, esta vai por derradeira. Acabouse o chocolate, rompeu a... Que pasa? Temos que acabar a frase. Por que? A frase é súa. Para axudarlles coa cantiga. Porque van maiores, claro. Van bellas. Un respeto. Estas vellas sabemos máis que vos. Tranquila, tía, non te enfades. Normal que se enfade. Vimos aprenderlles e mira como nos tratan. Só nos chamaron bellas e bellas son. Tampouco tanto. Pois que acaben eles a cantiga sen nós. Teño medo, míranos mal. Estas mulleres poden facer calquera cousa. Pois nós tamén. Como era? O que? A cantiga, se a teñen grabada, buscan un momento. Non vos lembrades de nada do que decía. Dicía algo de que se acabara o chocolate, coa fame que teño. Esta vai por despedida, esta vai por derradeira. Acabouse o chocolate, rompeu a... Cafeteira. Unha cafeteira, di. Eche ben simpática a ferreña. Onde levas o chocolate para beber? Nunha bunca. Mais grande. Nunha serra. Ten que ser algo que acabe en eira.
Para que rime, para que lle caia a cantiga. Nunha xerreira. Iso non existe. Nunha ensaladeira. Como vas levar chocolate nunha ensaladeira? A ensaladeira é para a ensalada. Eu levo chocolate en calquera sitio, nunha cunca, nunha xerra, nunha ensaladeira, enriba dunha torta ou dunha galleta. Se a ensalada vai nunha ensaladeira, o chocolate irá nunha... Chocolateira! Por fin, seredes novas, pero tedes que tener porción. Un respeto! Novas ou vellas imos cantar todas xuntas. Que non se diga. Toca a pandeireta, e nós imos detrás. Esta vai por despedida, esta vai por derradeira. Acabou o chocolate, rompeu a chocolateira. Veña, mozas, que aquí se estivemos. Falanos a nós. Non creo. Pois elas, mozas, o que se di mozas... Que? Nada. Acaba a frase, non sei son fexericos. Acouga, tía, razón non lles falta. Mozas fomos, pero xa non somos. Vellas tampouco. Agora somos aire, somos vento, somos lembranza. Que bonito lle quedou. Moitas grazas. Novas ou vellas imos cantar todas xuntas. Cantan vostedes moi ben, eu diso sei. Importaríais quedar só un pouquinho máis para despedir o programa connosco? Que programa? Un programa de radio, tía. Mira como xa teñen todo preparado. Non nos importa nadiña. Quedamos encantadas. Chegou o momento de poñerlle punto final ao noso programa de hoxe. Un programa diferente no que escoitamos as voces das cantareiras as que lles dedican as letras galegas, no nome de todas as mulleres que seguen dándolle vida á nosa poesía popular. Falas tamén, Ferreña de Sexto, que ata dá mago a rematar. Se falo así é porque me aprenderon, igual que me aprenderon a cantar. Grazas por vir, señora das letras. Grazas a vos por nos convidar. Podemos. Hoxe non cantamos máis, esta vai por despedida. Quen quedou ata o final, caia de patas arriba. Foron moitos días de ensaio que non saístes ao recreo, verdade? Que vos dedicastes a isto vos, a directora e outros profes, pero parece que foron só nenas, pero non só os que estaban aí agochados, atendendo a outro tipo de tecnicismos, senón tamén os que estaban ali en riba, coas pandeiretas. É dicir, que baixade. Eu creo que o merecedes, baixade para que vos vexan ben as caras, porque é outro motivo de orgullo para o centro. O que fixestes tamén vos dende aí, dende onde se vía menos, pero se fai. Mestres tiñan que ser os que organizaron isto, porque son capaces de ser directores ou directoras de escena, son capaces de facer de enfermeiros, de psicólogos, de todo. Pois xa vistes que bonito que acabamos de ver, Paula, a que te emocionaches.
porque ás veces escribes algo e dis, se o transformaran en cine ou en teatro. E Paula tivo a ocasión de velo aquí, si transformaran isto en algo vivo, e fixéstelo. Parabéns. Agora, tendes que darlle un aplauso, oístes, peques? Un aplauso enorme, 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 pero a todos, e dicídelle así, parabéns. Veña. Así. Que ben o fixestes. Que bonito fixestes. Eu, cando lera o texto, a verdade, de Paula, rin moitísimo, pero hoxe aínda moito máis, porque ademais de rir hai unha cousa que se chama emoción, ao vervos a vos falando en galego e cantando en galego e bailando en galego e xogando en galego, ou sexa, maravilloso. E agora, para seguir con día de emocións, é incrible, é que unhas das cantareiras son de aquí, son de Cerceda, de unha aldea dun lugar que se chama Vila da Igrexa, creo, verdade? Rosa e Adolfina. Pois resulta que aquí hai familia, hai netas vivas desas mulleres. Non sei se as traerían tamén do outro mundo aquí estas mozas. Eu, por si acaso, non sei dende onde, pero vou intentar canda vos tamén facer así unha sorte de esconxuro e a ver se aparece aquí unha das netas, unha neta de Rosa Casás. E imos dicir, por exemplo, Felicidad Casás, que se achegue, por favor, que se presente. Bueno, do outro mundo non veño da Coruña, dai do ladiño. Bueno, fixéchelo todas moi ben e todos, A verdad que foi unha pasada. Bueno, hoxe é un día moi especial para min e para as nosas familias, sentímolo no corazón e na alma, porque hoxe honramos a memoria e o legado dunhas mulleres únicas, entre elas miña avoa Rosa e a súa tía Adolfina, a madriña, como nosas netas e netos de Rosa chamábamos. Elas foron cantareiras e pandereteiras, forman parte desa familia de mulleres que coas súas mans e coa súa voz gardaron e transmitiron a nosa historia, a nosa identidade, a nosa lingua. A súa música non era só festa, era resistencia, era amor pola terra, era orgullo de ser galegas. E este ano, no Día das Letras Galegas, celébrase o que elas representaban, a forza da tradición e da cultura popular. Agora, tócanos a nós, os que temos a responsabilidade de transmitirllo ás novas xeracións, de ensinarlles a amar a nosa lingua, a nosa música, a nosa historia, porque a lingua é a raíz que nos sostén, o fío invisible que une o pasado co futuro. Eu, desde a aula e desde a vida, quero seguir ese camiño, levando con orgullo as súas voces e o seu exemplo. Gracias, avoa, gracias, madriña, e gracias a todos. E grazas a ti, Felicidad Casás. Moitísimas grazas por esas palabras que emocionan a calquera. E agora, para rematar, van vir a falar aquí e ímolo recibir tamén cun aplauso moi forte, van vir Concepción Aramburu Sánchez non estaba previsto, pois saudámola e dicímoslle, bo día, inspectora. A ver, bo día, inspectora. Entón, pois, veñen a falar o alcalde de Cerceda e o presidente da Real Academia, que será o que poña a chave deste acto, aínda que a chave levámola aquí todos co que estivemos vendo. Así que,
Imos dicir todos á vez antes isto. Eu en galego. A miña lingua guapa. Que bonito soa. Non vos esquezades. Pois sí. Bo día. O certo é que eu si tiña previsto falar hoxe aquí, aínda que ante a calidade do acto teatral que acabamos de ver, vou cambiar absolutamente o meu discurso. E estiven pensando que hai unha palabra moi galega, precisamente, que ven hoxe moi ben, que é de gabar. Primeiro, temos que gabar a estes nenos e a estas nenas que, desde logo, supoño que fixeron un esforzo de preparación incrible, porque a planificación é fundamental en todo. Os días nos que cometemos accións son moi importantes, pero o traballo previo, ter todo ben preparado, é o que ao final nos leva ao éxito e non cabe dúbida de que o tiñan moi ben preparado. Despois hai unha parte que é fundamental, que é a cultura. A cultura é a que nos mantén nun fío de interrelación con todo o que nos trouxo hacia aquí. E nunca a debemos perder de vista. É moi importante. Polo tanto, o traballo que fai a Real Academia Galega é fundamental e tamén hai que poñer moi en valor o guión que hoxe aquí contemplamos de Paula Carballeira, que ao final é o que está facendo, está nos trasladando a outro momento, pero ter presente a historia, ter presente a nosa identidade, ter presente as causas das prazas públicas é fundamental, porque para saber onde imos, temos que saber sempre moi ben de onde vimos. Polo tanto, todo o traballo que se faga polo eido da cultura sempre vai ser pouco. E despois, ao igual que temos unha ollada atrás, tamén hai que ter sempre unha ollada cara adiante. E cal é o factor que máis marca a diferencia de cara ao horizonte, de cara ao futuro? A educación. E nese sentido, pois, poñer en valor tamén o que se fai sempre desde os colexios públicos da Cerceda e moi particularmente o CEIP Celso Emilio Ferreiro. Silvia é unha gran directora, recibe unha herdanza fantástica, pero como se ve aquí, as cousas fanse con mimo e nós, no marxe de manobra que temos, que desde logo a educación non é a nosa competencia, como ben saben todos e todas, sempre estaremos tamén aí para colaborar no que sexa preciso. Quero pasarlle a palabra agora a Víctor Fernández, presidente da Real Academia Galega, e manifestarlle, por suposto, en nome de todas as persoas do noso Concello, o gran orgullo e a gran satisfacción que nos supón que este ano fora premiada Rosa e Fina Casás. Felicitar tamén a felicidade, felicitar a felicidade, vale? Vaya a redundancia, e nada, desexarvos moi bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias. Eu vou ser breve. Falou o alcalde e falou moi ben, con sentidiño, sabendo que quería decir, se é unha improvisación está moi ben feita porque está moi sentida, é dicir, nace da convicción do que está facendo. Por lo tanto, por a parte que te toca, parabéns ao alcalde a ti e á Corporación Municipal. Parabéns ao colexio, personalizado na directora, a Silvia, pero tamén a todos os profesores e profesoras que traballan, porque, bueno, como decía moi ben Fina Casal de Rei, o traballo do profesorado é un traballo ás veces non ben recoñecido, pero que co tempo pasa, porque non hai nada máis bonito que cando pasan os anos aparezan as vos, pois xa seredes unhas mulleres, unhas profesionais traballando en distintos eidos, se cadra algunha incluso no teatro ou en Metallica, nunca se sabe, claro. Pero cando ves aos alumnos e as alumnas que van arriba e que se acordan de nós, os profesores, e o traballo que fixemos e que fomos sementando, non hai nada máis feliz para un profesor ou unha profesora que ver os seus alumnos medrar e facerse homes e mulleres de xeito e con personalidade e con pulo propio. Por lo tanto, parabéns ao colexio, ao centro, polo traballo e parabéns a vos, porque estivestes fantásticas, fantásticas. É certo que tiñades un texto moi bonito de Paula Carballeira, que nos escollemos sempre as primeiras espadas para facer os traballos da Academia. E Paula Carballeira non é calquera cousa, ben o sabedes, pero vos estivestes estupendas, con humor, con gracia, con ese darlle vida
as letras, ao texto, e iso é moi importante. E é moi importante tamén o traballo de fondo, que foron os mozos que estaban aí arriba creando o que está detrás, porque ás veces o que non se ve parece que non existe, non? E vos estabades detrás facendo os técnicos de son aí, movendo para que pudese funcionar a emisora de radio e tal. O sea que vos, moi ben, o feito de que os e as guapas eran elas, pero vos sodes os guapos. O sea que non vos quededes atrás. Parabéns a todos. É moi emocionante para nós este acto que promove a Academia, dende hai tempo, que ademais contamos, hai que dicirlo tamén, co apoio da Deputación da Coruña, que financia e fai posible que estas primaveras das letras se mova. Podedes consultalo visitalo a través da rede da Academia. Ali está tamén todo isto, o que é un pouco ao traballo de Nuria e de Paula. Bueno, para nós, repito, que é moi emocionante. É moi emocionante incluso ver a felicidade aquí, porque a felicidade un pouco é a vida que sigue, non? Que sigue e que ademais sigue ben. É a semente que dá flor e que dá froito. É a aposta polo futuro. Porque aquí o máis bonito deste Día das Letras, desta celebración da primavera, é o futuro. E o futuro sodes vós. E sementar no futuro é sementar na esperanza, na dignidade. Nestes tempos que ás veces nos veñen un pouco atravesados, pois sementar na esperanza e traballar a esperanza é traballar por nós mesmos. Por tanto, parabéns e un aplauso grande ás nosas ferreñas. Dado xa por rematado o acto, dándolle moitísimas grazas a exalumnos que viñeron neste proceso para poder acompañarnos hoxe, que non dubidaron en un instante cando lle dixemos, queredes vir? Veña, pois xa vamos. Encantados ademais. E agora, un aplauso moi grande para todos os asistentes, sabendo que fixestes un esforzo moi grande, sobre todo as mamás e papás e a xente que está traballando pola mañán, que pediron as horas para poder acompañar os nenos neste momento, os alumnos que se portaron fenomenal, que estiveron aguantando aí as ganas que tiñan de sair correndo pola porta para xugar, sobre todo estes pequeniños. E nada, moitas grazas, moitas grazas tamén á Academia Galega por ternos escollido, como dixemos antes, para todos aqueles que podan e que queiran, teñen un pequeno café na entrada do centro. Moitas grazas, ata sempre.